debate público sobre a conveniencia dunha nova lei do solo, en que condicións, pois creo que o Partido Socialista ten que aportar un modelo con carácter constructivo, intentar que ter unha visión, implantar unha visión de que a lei do solo debe ser un instrumento de revitalización de Galicia, que pode axudar moito como instrumento básico a sair da crisis e, sobre todo, tamén axudar moito na lacra da pérdida demográfica que está sufrindo Galicia dende moitos anos. Non? Por tanto, creemos que debe ser un instrumento que debe pervivir e perdurar, sobrevivir a distintos gobernos e, por tanto, debe ser un compromiso do propio goberno galego, como ahora mismo está expresando o Partido Socialista, de sacar para adiante unha lei que sirva ao rural, que sirva ao urbano e que teña carácter de permanencia e, por tanto, debe ser nacida do consenso. Para iso estamos creando este grupo de traballo coordinadamente co Parlamento Galego, co Grupo Parlamentario do Partido Socialista de Galicia, para intentar poñer as nosas ideas no campo do urbanismo encima da mesa ao goberno galego. Bueno, nosotros creemos e queremos que en cuestións de país, que son básicas de país, como poda ser presente a reducción de diputados, como poda ser a lei do solo, son cuestións donde o ofrecimento de consenso debe ser real. Non? Creo que hai moitos campos onde podemos facer política e donde podemos non estar de acordo, pero non precisamente nos instrumentos que nos poden sair da crisis e que poden facer que moitas familias galegas que hoxendía están no paro e que teñen que emigrar, pois poden ter perspectivas de futuro no seu país. Por tanto, temos a responsabilidade de todos de que cando, digamos, que pronunciamos a palabra consenso, crer nela e, sobre todo, aplicala, exercela en temas tan importantes como este. Por parte do Partido Socialista, está sendo así, tanto nunha materia, como a reducción de diputados que propón o goberno galego, en a lei do solo que ahora mismo propoñen, como para falar con calma, dar transparencia e luz pública e participación a todo aquel galego que quere participar, aportando ideas, e nosotros, como representantes da Ciudadanía Galega, tamén, lóxicamente, temos a responsabilidade de facer propostas, como dixen ao principio, con carácter constructivo, que é un sinónimo de consenso. Incipiente todavía o traballo, non? Pero que, evidentemente, creo que é unha oportunidade para resolver erros históricos en materia urbanística, nunha lei que foi aprobada polo goberno Fraga, casi podemos decir con outra unidade de alevosía, un 31 de decembro do ano 2002, e que os galegos encontraron con un marco de xogo en materia urbanística totalmente distinto, descoñecendo que había esa nova lei. Creo que eso hai que variar. Creo que ahora nos toca crear un novo instrumento de planeamiento e de ordenación urbanística para todo o territorio galego, en toda a súa diversidade, lóxicamente, non son os mesmos problemas no interior que na costa, ni moitísimo menos, no urbano que no rural, e, polo tanto, coñecendo esa realidade galega, creo que nos toca facer, como decía antes, un debate con transparencia para evitar que a cidadanía galega se vexa frustrada nas expectativas urbanísticas, como ocorreu coa lei actual en vigor, e que agora debemos tocar, lóxicamente, como decía antes, insistindo moito en facelo con consenso.